Chámase Quiña que canta. Fixémola xunto as nosas compañeiras están xubeiras e escribimos ya de algún xeito a esas nenas pois que algún día se soñaron así como estamos aquí agora arriba dun escenario facendo música e se soñaron de xeito individual por unha parte porque éramos dos grupos pois que ao final estábamos dentro do panorama e pensamos en cada unha delas como se pensaban tamén xuntas en riba dun escenario así que por compartir con todas as compañeiras sempre en riba dos escenarios e por todas esas nenas que se soñen, que seguro, seguro van a conseguir todo lo que quieran. Exactamente. Madre nena que siempre cantaba, estamos hoxe. Viña no su cuarto y imaginaba, estamos hoxe. Nenas y mes malvenas, cantabas, cantabas, estamos hoxe, estamos hoxe. ¿Quién era Bonte? Salud, mi enfermedad.